Hola amigos, hoxe é día 2, é o segundo día de traballo neste fin de semana e o que fixemos foi, por unha parte, continuar nos traballos de delimitación desta bonita estrutura que temos asociada á plataforma número 3, esta gran plataforma que está frente a Moura, onde a traza do muro, pues, continuando cos labores de limpeza, desa retirada desa pequena biomasa que se vai pousando sobre as pedras, pois vemos que continúa pois, outros tantos metros para lo. Ha de terminar por ali, porque a pendente da ladeira xa comeza, e ten que terminar, digamos, que por unha razón de lógica. E outra cousa tamén moi, moi bonita, con a limpeza aínda máis superficial, foi o sistema de cimentación que ten esta estrutura. Estes socalcos ou estas cimentacións escalonadas clarísimas que vemos aquí. Aquí estamos vendo dous ou tres niveis delas. É algo pois, moi, moi recente. Temos, cando menos, un nivel inferior perfectamente ben alineado, un outro, un segundo intermedio, parece, e un terceiro que serían pois, estas pedras que temos aquí. Non temos rocha cortada. Estas son sillares que están dispostos formando sillería aparellada. E tamén outra cousa bonita que temos, e son, bueno, pois destas cousas, ás veces, vou decir que desconcertantes, porque sempre te pensas que todos os conxuntos materiais son moi homoxéneos e que todo son as reglas de sumar ou de multiplicar, e os rexistros arqueolóxicos en absoluto son ali. Pois na parte, neste momento, van a recoller pois, unha bola de granito que danos a impresión que é un proxectil. Un proxectil aquí, por que motivo? Bueno, pois, os traballos no futuro pois, nos van a esclarecer este tema. Este é un lugar que dá moitísimo traballo. Estamos no primeiro foso, que é pois, claramente distinguível por estes cortes. Isto antes estaba todo tamizado, o sea, cheo de biomasa. Eu incluso acordo de cando se facían aquí as cortas de eucalipto, pois todo o ramallo pois viñase deitar e depositar aquí, non? Entonces todo iso apodrece e finalmente pois vai xerar pois esta terra. Pero un sitio especialmente interesante, por delimitar o tema do foso, xa que é un elemento simbólico importante, vemos o corte neste sentido aquí e vemos este corte en sentido contrario aquí. No restante, vemos este ambiente rural que chamamos, esta falta de interés polos acabados, pero é importante ver que aquí se está definindo un foso que é un anticipo a esta primeira gran porta que temos diante, ¿no? Que incluso con este corte vertical, neste caso, se está significando. E se tivéramos algún tipo de dúbida sobre a súa existencia, temos pues, unha serie de escotaduras aos lados. Aquí temos unha, aquí temos outra, que nos están falando de estruturas de madeira que estiveron encaixando ou que estiveron funcionando neste entorno. E por último, ahora xa podemos velo un pouco máis, algo que tiñamos antes a percepción, que é un paso. Temos foso ao lado, moi, moi claro, falta por limpar, ainda moitísimo que se traballa hoxe, pero falta por limpar máis, foso a este outro lado, e deixan unha lingua de pedra, que ven sendo esta, que sería o paso, unha confirmación que estamos diante de un foso, e que sería tamén pois, unha confirmación que isto é un acceso simbólico, en todo caso. Para o próximo fin de semana quédanos moito por traballar, pero, desde logo, os resultados, eu son pouco amigo de facer valoracións así excesivamente efusivas, pero sí teño que decir que son magníficas, non? O sea que, desde logo, estamos ultrapasando todas as expectativas que tiñamos e que é certamente moi emocionante.